Despois do verán, o Concello de Pontevedra revolucionará o barrio de Monteporreiro. O Goberno local contempla a construción dunha gran praza central, un espazo do tamaño da Praza da Ferraría, duns 2000 metros cadrados. A grande plaza central da que carece o barrio de Monteporreiro. Este barrio fíxose cunha concepción casi de cidade xardín, que no seu momento estivo en boga casi na primeira mitade do século pasado, pero vese que xenera moitos problemas e un deles é a carencia destes espazos de convivencia, de estancia, nos que os veciños e veciñas poidamos atoparnos. A praza instalarase na Rúa Alemaña, entre as rúas Grecia e Portugal, mellorando a seguridade viaria da contorna. Neste cruce era donde máis dificultade teñen as nenas e os nenos para cruzaren a rúa e chegar á escola. Polo tanto, comezamos por aquí coa idea esa de gañar espazo peonil, de gañar autonomía para os nenos e as nenas, de gañar en seguranza viaria e de gañar en calidade urbana. O proxecto conta cun orzamento de case 1 millón de euros. A construción deste espazo irá acompañada da reforma integral da Rúa Alemaña, que pasará a ser peonil. A rúa, como falamos cos veciños do Burgo, con algún outros, o acceso é prácticamente igual para os veciños do barrio e, sin embargo, o que non pode circular por aquí é o tráfico de paso. É igual que no resto de Pontevedra. Tamén se actuará na Rúa Grecia. Aquí habilitarase un paso de circulación para os vehículos nun único sentido, dende a Ponte de Lérez a Mourente. No final da rúa, os coches terán que xirar cara á Rúa Italia. Esa zona queda con un pavimento distinto. Se antes falábamos de un pavimento con ese tipo de lousas, isto que é unha rúa e non é unha praza, queda con un pavimento diferenciado que vai ser de formigón. A actuación suporá importantes cambios no tráfico. A Rúa Alemaña deixará de ser vial de acceso ao barrio. O tráfico de paso eliminarase do centro de Monteporreiro, desviándose polas rúas de Holanda e Dinamarca, que pasarán a ser de dobre sentido. Dende o Concello explican que se trata dun proxecto inicial, aberto a suxerencias dos veciños.